empezou toda esta temporada, unha temporada histórica para ese de Sarriana, un clube que bueno, sempre quixo este ano loitar, estar aí no playoff, sempre estuvo loitando. Hubo moitos escollos durante a tempada, un equipo que aínda que vexas os resultados e a posición, é moi engañoso porque sufriuse moito. Que me analices un pouquiño a vosa temporada? Pois mira, a temporada analízoa pois desde o principio. Mira, a idea xa de a planificación que se fixo, eu creo que é moi boa, me refiero xa, a idea era chegar arriba, co noso estilo de xogo sempre por delante, o sea, acadar os novos resultados, sempre con un estilo de xogo definido e tal, e creo que eso conseguiuse. A temporada empezou pois moi ben, sinceramente eu creo que é unha temporada moi boa, o sea, en general, por todo o equipo, porque realmente estuvemos arriba, creo que non baixamos do playoff en todo o ano, e ao final creo que, a ver, é un mérito increíble ter esa regularidade e tal, aínda que sí que é certo que, como tú ben dices, que tuvemos moitas pedras no camiño. Ao final, cando as cousas funcionaban moi ben con o noso antigo adestrador, que era Jaime, pois, bueno, chega unha oferta de China e, evidentemente, eso é irrechazable. Bueno, polo paso de Guillermo Oriol, que ao final non terminou de cuajar e tal. E, bueno, a chegada de José Antonio, que, bueno, que era un entrenador que viña a axudar, un chaval increíble, po grupo espectacular, e que viña a continuar ca línea que nos había deixado Jaime. Valoro moi positivamente todo o ano e nada, eu personalmente estou moi contento con todo o rendimento do equipo. A nivel personal, como te sentiches ti este ano? Pois eu a nivel personal encontrome máis cómodo que nunca. Sí que é certo que anos anteriores costábame máis, non, por decirlo de alguna maneira, non encontraba esa motivación igual que se me había quitado polo fútbol xa facía uns anos. No meu primeiro ano de senior paseino moi mal. Estes 2 últimos anos como que volvín a encontrarlle as ganas ao fútbol e realmente encontrome moi cómodo cos compañeiros, co equipo, co estilo de xogo, e de verdade é un ano moi feliz para mí. Xa falando un pouquinho máis, metedes vos nun playoff soñado, vos o segundo consecutivo desde que o equipo chegou a terceira división, algo que ao mellor a outros equipos é algo normal, pero para un equipo como este de Sarriana era impensable desde o primeiro ascenso. Fálame un pouquiño do voso primer playoff, como foi a experiencia, porque claro, iso é moi importante para este segundo playoff que xa tedes veteranía. Pois explícoche, o ano pasado que chegáramos ao playoff a xente non contaba, eu sempre tiña ilusión. É certo que eu vía que tiñamos moi bon equipo, o sea, Jorge, además tiñamos bon entrenador, eso é así, un moi bon corpo técnico, e os xogadores aí están. Individualmente creo que tiñamos un equipo moi bon. Que a xente non contaba con nós, eso é evidente, nin nós igual, bueno, moitos non contarían, eu sempre tiña esa ilusión, e ao final acadalo foi increíble. E nada, o playoff foi, pois, eu recordo un playoff moi cerrado, que viñamos con baixas, acórdome do partido da casa, que fora un partido super cerrado contra o Gran Peña, que igual a ocasión máis clara tivéramola nós, que a tuvera Miguel Fernández, de feito, ali no punto de penalti, e nada, e o segundo partido sí que era xa máis que nós tiñamos que ganar, encontrámonos cun gol de falta xa na primeira parte, foi todo remar, pero que despois o resultado que se nos dera, que fora creo que un 4-1 ou algo así, fora un pouco engañoso, porque métenos ao final 2 goles, porque xa tes o todo o equipo volcado arriba e chegas un pouco máis xusto que eles. Con Gran Peña tiñan un equipazo e tiñan un fondo de armario bastante máis amplio que o noso. Xa, agora falando deste segundo playoff, un partido que tuvechedes nas semifinales que era digno dunha final, moi sufrido, o que se viu na tele foi un encontro no que había moita tensión. Ti como xogador, como viviches estes 2 playoffs? Pois mira, este segundo playoff como xogador vivino cunha tensión increíble. Ao final xogas contra xente que conoces perfectamente, sabes que Villalbés é un auténtico equipazo, non podo dicir outra cousa. Un equipo moi traballado, un estilo de xogo bastante diferente ao noso, pero que saben moi ben sempre o que fan, equipo moi físico. O primeiro partido foi
moi complicado, eles fixeron moi ben, ao final sí que é certo que nos intentamos levar máis ao noso fútbol e o campo beneficiábanos máis o deles, realmente é un campo máis grande no que cima de erva natural, beneficia máis o noso xogo que outra cousa, e bueno, encontrámonos cun gol, con certa vantaxe que é un pouco engañosa para o segundo partido, e nada, o segundo partido o que se viu é un partido moi intenso, cos dous equipos tiñan unha clara idea de xogo e tal. Creo que o segundo partido foi máis para eles de que o levaron máis ao que eles querían que como nós queríamos. Ao final, eles cada vez que nos tiñamos un pouco de continuidade, sí que é certo que nos frenaban con faltas, con tal, souperon levar moi ben o partido. Sufrímolo moito. Tiñamos tamén dúas baixas e tal importantes, que son a de Queco e a de Boe. Bueno, ao final tiñamos menos cambios, tal, bueno, pasouse mal. Tuvemos ocasións, como se viu no partido e tal, puidémolo cerrar antes, e bueno, na segunda parte da prórroga eles meteronse arriba e nós estábamos hasta o cuello. Pero bueno, ao final a lectura positiva é que pasamos e que soupemos sufrir, que era unha asignatura pendiente que tiña este equipo e quedome con eso. Xa agora falando un pouco do encontro que se ven, unha final de playoff moi digna, segundo contra terceiro, un encontro que vai ser apasionante para calquera aficionado. Como vedes vos, tanto vos físicamente e anímicamente, como vedes vos o Estradense? Pois mira, nos afrontamos o partido con moito respeto. Nos o Estradense, a pesar de haber ganado os dous partidos en Liga, creo que o resultado é engañoso, son detalles, é un equipo xa máis parecido a nós, no estilo de xogo, eles queren dominar, teñen xente moi peligrosa arriba, de atrás son un moi bo equipo e no medio son moi, ao final son xente moi contundente. Creo que vai ser un partido moi bonito. Vexo a Estradense como un equipo super competitivo e a min dos equipos da Liga foi dos que máis me gustou con diferencia. E nos afrontámoslo con moita ilusión e con ganas de xogar e de facer o noso fútbol, que caiga para quen caiga, creo que vai ser unha festa po fútbol, creo que os dous estamos aí porque o merecemos, e nada, que animo a que a xente a que disfrute deste partido e que gane quen gane, creo que no Nacional ou cando o que vai a xogar a Murcia, creo que vai dar un nivel de sobras. Ahora vouche meter un problema. Dime. Quero que me digas un pronóstico. Un pronóstico. É imposible pronosticar un partido así. É que aínda que che diga calquera cosa que, mira, pode pasar calquera cosa. Somos un equipo, creo que eles son un pouco máis constantes e tal. Nós somos un equipo que somos capaz do mellor e do peor. O sea, se ves os nosos resultados, pois hai veces, unha vez perdemos 3-0, outras veces ganamos tal. Entón, no playoff sí que estamos máis centrados e tal, ao final a importancia desto, todo o mundo está moi enchufado. Non me vou mollar, xa te digo, non me vou mollar porque non che podo decir, é imposible que che diga un resultado, porque non sei o que pode pasar. Eu espero ganar nós, evidentemente, como non che vou decir que quero que ganemos nós, pero non sei o que pode pasar. Moitas gracias. A ti.